aquí por vernos, gracias de polo pague. Se vides aquí por vernos, gracias de polo pague. Se vides por outra cousa, e hasta de los zapatos en valle. O caldo e bo patrigo, o acea e bo xatar, ben matido e ben portado, xa me poden murmurar. Xa me poden murmurar, xa me poden murmurar, se murmuran que murmuren, fame non hai de pasar. Boas noites, ben, somos o anunciado trío Mamón de Lamas e Romero, coñecido xa popularmente como Dúo e Medio por motivos obvios. E para nós, de verdad, é un orgullo, un placer estar hoxe aquí en Cambre, este concello que tantas veces nos ten acollido e co que tanto temos disfrutado, tanto frío temos pasado, moitas historias temos contado, e a verdade que sobre todo por estar neste lugar sin par, neste teatro romano, nestas excavacións do concello, neste teatro rehabilitado polo concello que non ten nada que envexar ao teatro romano de Mérida ni ao de Roma, siquiera, vamos. E aquí, pois bueno, estes lugares foron no seu tempo creados para que os gladiadores correran diante das bestas
E, bueno, Vestas sigue habendo. Estos locales sempre se fixeron con moito ollo. Pois nos vamos simplemente a pasar un rato entretido, agardamos que vos tamén o pasedes. Temos unha pista antigo Foso dos Cocodrilos, hoxe podedes bailar tranquilamente diante do escenario. E agardamos que, bueno, disfrutedes deste concerto noso que está integrado dentro da nosa xira internacional de presentación do noso disco Bellas Artes, un disco que se nelos llevan de las manos, casi non nos quedan xa, pero algunha de haber, e ao final do concerto, se alguén non pode vivir sin a nosa música, terá a oportunidade de mercalo para disfrutalo na casa, na intimidade. Vamos a continuar con un pouco de... cunha rompita, por exemplo. Sabor. Azúcar. Sacarina.